Compromiso, paixón, constancia son algunhas das calidades deste brasileiro afincado en Vilagarcía. Cleiton Santos é subcampión de Europa na modalidade de Jiu-Jitsu, unha práctica xaponesa con modificacións brasileiras. El Brazilian Jiu-Jitsu é uma modalidade de lucha, um deporte que consiste em mobilizações, torsiones, projeções. É um pouco parecido com o judo, só que o judo, ao tirar no joelho, dependendo da caída, se acaba. O Brazilian Jiu-Jitsu continua. E aí vai desenvolvendo em mobilizações, torsiones, estrangulamentos. Non estamos a falarlles dunha práctica moi popular, aínda que hai que recoñecer que é unha das modalidades que máis adeptos está acadando nos últimos anos. Santos traballa con mulleres, homes e nenos de todas as idades dende hai uns meses en Vilagarcía. E na verdade é que a gente está muy responde bem. Há um número de gente que empieza a responder bem à atividade e nos gusta bastante, incluso mais a las mulheres, que também o Brazilian Jiu-Jitsu é utilizado como defensa personal. Dende o Concello de Vilagarcía non dubidaron en recoñecer a labor deste vilagarcián de adopción, como tantos outros, que trae á vila un espectacular palmarés neste deporte. Os últimos títulos são os três últimos anos campeão europeu, campeão do Nacional Spanish, que se hizo em Valência, campeão de Saragoça, do Open de Saragoça e nada, e agora em tentar treinar um pouquinho e ver se este ano, aí o europeu 2019 agora em enero, e também el Mundial, que vai ser no mês de agosto em Califórnia. Cleiton non o dubida ao afirmar que o jiu-jitsu e o deporte non son só un divertimento, senón que son o seu modo de vida que dende hai uns meses intenta inculcar con paixón a maiores e pequenos dende cada unha das súas clases. Este ano ten previsto participar na máxima competición mundial que terá lugar en California, así que estaremos moi atentos para ver si este mestre de jiu-jitsu trae a Vilagarcía o tan prezado título mundial.